mellor é a compañía que nos faz dende outro lado das redes sociais, que por certo temos un concurso, estamos regalando agora que saímos tamén en directo nas nosas redes. Bota un baixa, sube, bueno, por onde te movas nas nosas redes, bota unha hallada porque estamos agasallando unha estancia para 2 persoas no Gran Hotel Los Abetos, aquí en Santiago de Compostela. Cal é o motivo? Bueno, San Valentín. San Valentín. Temos un concurso nas nosas redes sociais. Recibimos neste estudio, non é a primeira vez que nos visita, e sempre que ven, pois actualizamos o traballo que se está a desenvolver pois neste concello da comarca do Barbanza. José Ramón, levo toda a mañá dicindo José Antonio, xa me ten que disculpar. José Ramón Romero, alcalde de Boiro, benvido novamente a Radio Líder Santiago. Moitas gracias. Chovendo por Boiro? Pois sí, como aquí en intervalos, de repente xa o sol, de repente empeza a chover, empeza a granizar, se levanta vento, e a verdade é que levamos uns meses pois moi atípicos, non? A verdade é que sí, é verdade que estamos en inverno, pero sí que non dá tregua o tempo, non? Hai algunha zona conflictiva con isto de inundacións en Boiro que está afectando de algún xeito especial? Tanta chuvia, non? Non, a verdade é que non, hai cousas moi puntuales, e a verdade é que esas inundacións que se producían en antaño, pois a verdade é que o traballo que se está realizando do Departamento de Saneamento está funcionando. Temos un servicio de mantenimento moi bo, con unha cuadrilla que está limpando todos os colectores principais todos os días, de luns a berres, outra cuadrilla co tema dos bombeos, cos cestóns, e iso estáse notando no día a día, e esas inundacións que había cando chovía moi pouquiño que chovera, pois estaba todo inundado. A verdade é que está funcionando moi ben. É unha época tamén onde quizáis tanta chuvia, tanta erosión, algún desperfecto nas vías e demais, aínda que sei que se está traballando na adecuación, pero isto destapa algunha fochanca máis e demais? Sí, a verdade é que se está notando prácticamente en todos os concellos, non? E o noso non iba a ser diferente, non? A verdade é que sí que se está notando este inverno duro, e nas estradas estáse notando, e claro que hai fochangas, e a verdade é que te ves impotente porque neste momento non podes actuar sobre eles, podes minimizar, tapar daquela maneira, pero así como tapas, nada, aos 5 minutos están outra vez exactamente igual. Hai que esperar, hai que ter paciencia, os veciños de aquí dicirlle que teñan paciencia, e tan pronto levante este tempo empezaremos cos arranxos dos viais. Teño por aquí anotado algunhas das últimas noticias que nos traslado ao Concello de Boiro dende as súas redes sociais, comunicados, notas de prensa, e un empuxe das políticas sociais que sempre que ven aquí as pon en valor. Acaba de firmarse un convenio con Ámbar, acaba de explosionar pois outra boa nova para esas políticas sociais que o Concello de Boiro pois ten a ver poñer en marcha, non? Sí, a verdade. Existe unha outra, alcalde? Sí, a verdade é que xa na primeira legislatura o que é o Departamento de Política Social lle demos un empuxe, e agora nesta seguinte legislatura eu creo que se están materializando aqueles proxectos que tiñamos en mente, que xa están sendo unha realidade, non? Vostede o dicía, eu de aquí, pois nada, quero felicitar o Departamento de Política Social liderado por o concelleiro máis xoven que temos, que é Raúl Treus, polo labor que está realizando nese departamento, e efectivamente vimos de firmar uns acordos importantísimos onde se vai invertir moito diñeiro en Boiro en política social nunha zona moi céntrica como é Praia Xardín, entre Praia Xardín e Espadañal, pretiño da playa, sí. Bueno, unha zona donde está prácticamente casi toda a comunidade educativa centralizada, despois está despallada tamén en outras poblacións como pode ser Cabo de Cruz, Cespón, Escarabote, pero bueno, ali temos concentrado o maior número de centros escolares. Temos 2 colexios CIP, que é o Praia Xardín Santa Baia, temos o Instituto de Secundaria tamén, o IES Praia Xardín, temos ali tamén na cercanía unha Galiña Azul, e tamén temos un centro de día de 40 plazas, non? Bueno, aproveitando esa sinerxia que temos na zona, e dado que tiñamos ali as antiguas vivendas dos mestres do CIP Praia Xardín, bueno, a verdade é que tiñamos 3 bloques de vivendas de 576 metros cuadrados cada bloque, un total fan 18 vivendas. Tamén tiñamos unha unifamiliar onde bebía o antigo director do colexio, tamén de 104 metros, e a verdade
verdade é que cando entramos no goberno tiñamos pensado a ver que íbamos a facer con as vivendas que dependían da Consellería de Educación, e o primeiro que fixemos é falar ca Consellería para que retornaran ao Concello e poder darlle un segundo uso, non? A verdade é que empezamos a traballar en varios proxectos. O primeiro que fixemos foi unha vivenda de emerxencia, que xa inauguramos a finales do ano 2025, fai un par de meses. Estamos falando de vivendas do ano 1974, e esa unifamiliar de 104 que creamos é unha vivenda de emerxencia, non? Para en caso de que unha familia pois sufra un incendio e esos días ou esos meses que non teña onde aloxarse, pois teña unha vivenda, bueno, para contrarrestar esa circunstancia, non? Bueno, esta vivenda foi rehabilitada con fondos propios por un valor de 75.000 euros, e tamén recibimos axuda da Diputación da Coruña para dotar de mobiliario interior por valor de 17.600. Estamos falando que a inversión total foron preto de 93.000 euros. Xa temos finalizada, e agora estamos co reglamento que vai regular o funcionamento desa vivenda de emerxencia, non? Bueno, o segundo proxecto foi ocupar tamén un bloque desas vivendas, con 6 vivendas, e bueno, foi un convenio que firmamos alá no mes de agosto con a Asociación Galega de Alzheimer, e bueno, que xa están as obras en marcha, que teñen previsto que se finalicen agora o 30 de maio e que entren en funcionamento xa a principios de xullo. E o que se vai crear nese bloque de edificios pois vai ser un centro de día para persoas con Alzheimer e con demencia, con 26 plazas. E tamén algo novedoso, na parte superior vai elevar 6 apartamentos para respiro familiar, non? Apartamentos turísticos para aquelas persoas que teñan ao seu cargo este tipo de carga familiar, pois que teñan un respiro familiar e que se podan acercar a Boiro. Foi unha boa noticia. Vamos completar esas 40 plazas do centro de día que temos ao lado con outras 26 máis, e a inversión é preto de 1 millón de euros de inversión. Foi unha boa noticia. Me di que para xullo xa podería estar... Sí, no mes de xullo, iso é a previsión que estea xa funcionando, non? E xa fai un par de semanas pois vimos de firmar outro convenio por outros 50 anos pois con outra asociación, ca Asociación Ámbar, non? E, bueno, a pretensión de Ámbar é facer ali un ecosistema de vivendas inclusivas, non? É un servicio que as familias usuarias de Ámbar levan demandando dende hai anos, e, bueno, van ser vivendas necesarias para emerxencias, para transición ou por esas persoas que precisan aprender a vivir soas, non? Bueno, a verdade é que é un bo proxecto, que os felicitamos polo traballo que están realizando, e bueno, e xa estamos traballando, bueno, decir que esta inversión tamén está preto de 1 millón de euros, e bueno, este ano vai ser acometida, non sabemos en que mes van a empezar xa as obras, están agora perfilando xa os últimos flecos do proxecto. Para eso vai recibir unha subvención da Diputación da Coruña para un inicio, bueno, para unhas obras iniciales, e van a ser durante este ano, e bueno, unha boa noticia, non? E xa estamos traballando no tercer bloque, e con eso vamos a concluir toda esa zona e vámola a dedicar a zona educativa e zona de política social, non? Que as inercias que se dan. Xa temos varios proxectos para ese tercer bloque encima da mesa que estamos analizando, e vamos a darlle, bueno, a intención deste goberno é que ahora nestos próximos meses pois xa podamos facer, bueno, dar a noticia dos próximos proxectos que queremos levar para ali. Cada bloque, a restauración, como está vendo, pois estamos falando de preto de 1 millón de euros. A Gadea vai invertir preto de 1 millón de euros, Ámbar vai invertir preto de 1 millón de euros, e o próximo proxecto máis ou menos andará por aí. De momento non podemos adiantar os proxectos que temos, pero bueno, a verdade é que a zona
unha zona que atopábase moi degradada, pois agora vamos a dar ese uso social, non? E aparte, xa o Concello xa empezamos a traballar para ahora reurbanizar e humanizar esa plazoleta donde se encontran estas 4 vivendas, 3 bloques máis a unifamiliar e o colexio. E tamén, unha boa noticia, que a Consellería de Educación tamén este ano vai a rehabilitar o colexio, que está nesa mesma plaza, onde vai a invertir máis de 1 millón de euros, e porque é o colexio máis antigo que temos. Entonces vamos a dar a esa zona pois un cambio radical, non? E respecto ao tema de política social tamén estamos agora en proceso de licitación tamén unha vivienda modular de emerxencia para a violencia de xénero. Estamos agora preparando toda a documentación, saldrá agora estos días a licitación e, eu creo que é un traballo moi bo que están facendo desde o departamento, non? É unha desas políticas que o gallá non nos tiñamos que beneficiar delas, pero que se ocurre algún tipo de situación de todo o que estamos a falar, alguna persoa familiar con Alzheimer, un incendio involuntario, en fin, saber que hai unhas políticas que nos respaldan nese momento de debilidade, que hai unha rede política de botarnos unha man. É prioridade. Sempre que ven aquí, sempre pon moi en valor as políticas sociais neste liderado do Grupo Socialista en Boiro. Sí, a ver, eu creo que o levamos no ADN, a política social, e como non podía ser menos, temos esa sensibilidade e o que hai que facer é poñela en marcha, non? Respecto a política social, vimos de aprobar ahora tamén no mes de xaneiro o post-social que pon en marcha a Diputación da Coruña, non? A verdade é que dende a Diputación están nos axudando moitísimos concellos, incluso en temas que non son competencia como é a política social, non? Pois nada, vimos agora de aprobar ese gasto extraordinario cun importe total de 127.000 euros e estamos sendo pioneros en moitas cousas, non? Esos 127.000 euros están divididos en varias partidas. Unha delas unha partida que vamos a facer é de 34.000 euros e é para que as familias podan facer obras de accesibilidade e adaptabilidade nas vivendas, tales como eliminación de barreiras arquitectónicas, todo o que dificulta, non, a vida a esas persoas que teñen algunha deficiencia e que hai que adaptar á vivenda, non? Eu creo que é unha boa medida para axudarlles nesas obras e para eso desos 127.000 euros vamos a destinar 34.000 euros. Vamos a destinar tamén un poquinho máis de 17.000 euros para seguir ampliando a dotación de camas articuladas que xa temos, de grúas, que foi algo que fixemos cando entramos no goberno para que as familias que precisen ou camas ou grúas ou calquer tipo de material para os seus familiares, que ao final só van a utilizar ese ano, 2 anos, 3 anos, non, hasta que a persoa fallezca, un gasto moi grande que despois non vai a ter retorno, non? Quer dicir, entonces, para que esas familias non teñan que afrontar esos gastos, pois temos 76 axudas técnicas en marcha e estamos axudando a máis de 90 familias, vale, para que non fagan ese esforzo económico e que podan invertir ese diñeiro no cuidado das súas familias, non? Levamos tamén 11.000 euros para equipos tecnolóxicos. Vamos a montar un sistema IA, vale, para que permita a esas persoas usuarias coñecer os servicios que poden ter acceso. Vamos a poñer tamén con ese diñeiro en marcha un sistema de alertas SMS para que nos vai permitir establecer unha conexión directa e inmediata ca ciudadanía en situacións de emerxencia, e tamén vamos a adquirir un tótem informativo para consultas sobre os procedementos e as prestacións de servicios sociais que vamos a poñer preto do centro médico, non? No Saltiño. E depois levamos tamén outra partida de preto casi 30.000 euros para reforzo e ampliación de personal técnico administrativo do propio departamento. E por último xa dúas partidas máis, unha de 27.000 euros para emerxencia social e preto de 8.000 euros para respiro e conciliación familiar, para axudas para poñer axuda no fogar a esas persoas para respiro familiar. Eu creo que é unha boa política que estamos facendo e o que dicía vostede, non esperemos que non moitas familias precisen destos servicios, pero sí que hai que telos, non? Pois agradecendo estaba o alcalde, porque os recursos que ten un concello son finitos e demais, pero a Diputación da Coruña como se involucra neste caso, artellando unha serie de partidas que os concellos
exprimides ata o último euro para mellorar a calidade de vida. Ben é certo que a colaboración entre administracións ten que ser, porque un concello, pois eso, ten para o día a día, pero non para outras moitas fluitas, pero hai administracións como que cargan máis a administración, o servizo de axuda ao fogar, pero neste caso a Diputación teño a impresión que é todo o contrario, que máis que cargar con responsabilidades aos concellos, realmente sí que bota unha man. Esta é unha impresión certa? Sí, efectivamente, quer dizer, esa é a diferencia entre, bueno, das políticas que se levan desde outras administracións, non? Neste caso, a Diputación da Coruña non nos sobrecarga de máis servicios, intercompetencias, sino en todo o contrario, que fai é liberarnos desas cargas que estamos asumindo desde outras administracións, non? Como ben dicía, pois o tema do SAF, pois a nós, pois é un coste moi grande, non? Pensar que o gasto no SAF no ano 2025 en Boiro foi de 1.712.000 euros, e só estou falando de dependencia, que faltaría por introducir aquí a básica, non? Dese 1.700.000, o Concello está facendo frente a 914.000 euros, que sería un coste pois casi preto de 1 millón de euros que estamos invertindo en algo que non temos competencias, como é o SAF, non? E, bueno, se falamos tamén das garderías, exactamente o mismo, non? Quer dizer, en Boiro estamos facendo copago de preto de 300.000 euros, quer dizer, que non é competencia nosa, pero, bueno, os concellos estamos para axudar tamén, pero o que hai que empezar a traballar a financiación dos concellos, non? Os concellos cada vez nos están dando máis servicios, pero sin financiación. Nos non estamos en contra de asumir servicios, pero necesitamos non só financiación, sino tamén personal, non? Ahora falamos, se lle parece, un pouco de ben o entroido, aspecto cultural, onde tamén destaca, o soe destacar o Concello de Boiro, pero tamén existe colaboración entre eses concellos que conformades o Barbanza. Estivo a Mancomunidade Barbanza-Arousa presente en Fitur, misturando a historia coa gastronomía e con todo o que oferta. Suele ser habitual tamén esa colaboración entre concellos para compartir servizos? Sí, a ver, estamos dándolle un cambio a Mancomunidade de municipios, non? Vostede sabe que Barbanza-Arousa está solo destinada pois ao turismo, non? Acabamos de aprobar recientemente o cambio de estatutos, e o que estamos facendo é ampliando agora as competencias, non só para turismo, sino para abrirlo para tamén compartir servicios, como pode ser recollida de lixo, saneamiento, bueno, todo as necesidades que teñamos os concellos e que podamos compartir para reducir costes, non? Estamos falando de 4 concellos con un dinamismo moi grande, estamos falando de 75.000 persoas que viven na comarca, que cada vez temos que prestar mellores servicios, cada vez os servicios son máis caros, e o que está claro que temos que ir a buscar esa unidade para reducir costes, non? O sea, abrirse máis alá de unha figura de patrocinio ou de dinamización turística, non? Que teña tamén servizos incluídas a Mancomunidade. Bueno, interesante. Exactamente, e agora estamos noutro punto que estamos traballando, que é dotar de equipo humano, non, a propia Mancomunidade, que estábamos moi coxos, e se vamos a ampliar esos servicios, pois temos que dotar de personal propio e un número acorde aos traballos que vamos a realizar. Alcalde, xa para ir rematando, que se nos vai esgotando o tempo, tema entroido, tema cultura, en fin, que nos pode comentar neste tema. Sí, respecto ao tema cultural, estamos agora tamén en plenas inversións, non? Estamos agora queramos un plan de reforma e impulso dos centros sociais municipais, non? Estamos agora con obras importantes. Neste momento estamos cunha obra superimportante, que é a rehabilitación e ampliación integral da Casa da Cultura, que saleu a licitación por 3.800.000 e foi adjudicado por 3.600 e pico, e bueno, era un edificio do ano 88, bueno, que non cumplía neste momento cas premisas culturais que necesita Boiro, e que estamos traballando en ello. Esperemos que este ano pois xa tendremos finalizada e darlle un impulso, pero si é verdade que estamos traballando non só no edificio principal da cultura, que é a Casa da Cultura de Boiro, sino tamén nos centros centros sociais que temos espallados polo término municipal, non? Por certo, alcalde, esa obra está impedindo que se realicen
actos ahí, está pechado, digamos, mientras se realiza ahora. Sí, está totalmente pechada. Está totalmente pechada porque, bueno, solo quedou un 30 ou 40% da infraestructura, pero sí é verdade que estamos dando servicios nos demais centros que temos, non? E además centros grandes e vos que temos espallados, non? Tamén estamos agora pendientes de licitación, unha obra importante no Centro Social de Cabo de Cruz, que vamos a invertir máis de 200.000 euros no arranxo do tellado pola entrada de agua que estaba tendo, e que vamos a darlle, esta é unha primeira fase, pero vamos a invertir outros 200.000 en unha segunda fase para melloralo. Tamén vamos a sacar a licitación a mellora do Centro Social de Cures por un valor de preto de 150.000 euros, tamén para unha reforma integral, e estamos xa traballando nos demais centros, non, para poñelos todos acorde, e vamos a intentar que dentro desta legislatura pues todas as reformas desos centros sociales se podan levar a cabo e crear esa red de cultura espallado polo noso término municipal. Unha obra importante que van a empezar estes días, que xa empezamos a desaloxar, é a Casa do Mar de Cabo de Cruz, unha demanda histórica dos veciños de Cabo de Cruz de recuperar esa Casa do Mar, e xa está licitado, está adjudicado, e nestes intres estes días empezaron o luns xa a vaciar o que é o interior para comenzar as obras, non? E, bueno, en tema de cultura, efectivamente, temos o entroido aí encima, dentro 12 ata o 22 de febreiro vamos a ter actividades, e nada, invitar aos oyentes a que se acerquen a Boiro a disfrutar do noso... Gusta yo entroido a vostede, de disfrazarse de... Pois sí, todos os anos me disfrazo, a verdade que sí. Ten xa o disfrace escollido este ano? Sí, estáme con eso. Confección... Sí, me están con eso, sí. Vale. E nada, e tamén quero invitalos a uns encontros arqueolóxicos que son importantísimos, que decir, son un expoñente importante a nivel nacional como internacional, e que xa van a la casi 20 anos. Se non me equivoco, sí, e que se van a celebrar o sábado 28 de febreiro e o domingo 1 de marzo, dende aquí, dicirlle aos oyentes que se anoten e que participen, porque vai haber 11 ponencias importantísimos con unha quincena de investigadores de primer nivel, tanto nacional como internacional. O alcalde de Rianxo estará por aí seguro. Sí, todos os anos está aí, sí. Como arrancamos, xa para finalizar, como arranca este ano 2026? Por lo que vemos, con proxectos, con iniciativas, con moita política social, cultural, tamén de servizos. Estamos arrancando ben o ano en Boiro? Sí, vamos como dicimos nós, como cañóns. Sí, a verdade é que moi ben, con energía, con moita ilusión, e apretando xa esta reta final antes das eleccións para deixar o maior número de proxectos finalizados antes de que termine a legislatura. Queda máis dun ano e xa recta final para as eleccións, Sí, esa é a percepción que hai. Sí, eu xa estou na reta final e apretando o acelerador. Pois José Ramón Romero, alcalde de Boiro, graciñas por vir a actualizar o día a día do traballo, por sair do seu despacho e por mostrarlle a todos os ointes, especialmente, supoño, que os máis interesados serán os do Barbanza, máis concretamente os de Boiro, pois en que está a traballar o seu alcalde e o seu grupo de goberno. Graciñas, ata a próxima. Moitas gracias a vostedes. Gracias.